de este partido impidió que hubiera cambio de líder, Sergio Boiro. Pero di vendo resultados, Luis Ángel, porque dos nove primeros clasificados só gañou un equipo, que foi o Choco. Non gañou o Boiro, non gañou o Pontevedra, non gañou o Somoza, non gañou o Cerceda, non gañou as Pontes, e o Boiro que empatou nun campo... como é o do Betanzos, bueno, o Betanzos que cambiou de campo. Sí, é o que estaba ahora vendo, non? No Carregal. Está xogando no Carregal, céspede artificial, e un partido que tivo alternativas, no que o Betanzos puido marcar algún gol, como este de Tomás. Bueno, un campo no que se dá este tipo de xogo, balón parado, rebotes, accións como esta, na que tamén puido haber un gol, aí salvou un Macai. E ao final tamén puido levar ao triunfo o Boiro con esta cabezada de Cardeñosa, empate a cero. Sorprendente porque o Betanzos é o equipo de este. 62 puntos, un máis que o Somoza, tres máis que o Pontevedra, que é terceiro. O terceiro a cuarto con 56, se vendo esa clasificación, saberán vostedes de que estábamos a falar. Moitísima emoción vai haber para eses postos, as Pontes, Ordes e Choco aspiran lexítimamente a entrar aí. Por abaixo temos en descenso o Betanzos, o Cultural Area, o Grixoa e o Dorneda.